O Consello da Xunta aprobou esta mañá a mobilización de 900 millóns de euros ata 2022 para avanzar a través da Axenda 4.0 na transformación industrial e crear 13.500 novos empregos. A Xunta destinará 350 millóns de euros ata 2022 ao desenvolvemento da Axenda Industria 4.0 co obxectivo de anticiparse aos cambios do novo modelo, aumentar o tamaño das empresas, favorecer a aposta polo talento digital e contribuir á reinvención do tecido industrial galego e a súa especialización dende o punto de vista tecnolóxico. Deste xeito, seguirase afondando no impulso á xeración dun novo tecido empresarial competitivo na economía global e conectada, facilitando ademais a creación de 13.500 empregos industriais e a mobilización de 900 millóns de euros nos próximos 4 anos. O obxectivo é manter Galicia como unha das comunidades líderes a nivel estatal no desenvolvemento da nova industria e da fábrica conectada, así como na digitalización, xunto coa xeración dunha industria intelixente na que o capital humano sexa capaz de anticiparse aos cambios e xestionar as vantaxes das novas tecnoloxías. Esta folla de ruta servirá nos próximos anos para continuar a impulsar o crecemento de tecido empresarial que aposte pola innovación e a internacionalización mediante a diversificación de produtos e mercados. Damos un importante paso en materia de innovación. 350 millóns de euros é a folla de ruta do Goberno de Galicia para a Axenda Industria 4.0 2019-2022. Dos 350 millóns de euros, 175 os estamos adxudicando entre os anos 2019 e 2020. O obxectivo desta Axenda Industria 4.0 é anticiparse aos cambios do novo modelo, aumentar o tamaño das empresas, apostar polo talento e polo aposta digital e tamén, en definitiva, a reinvención do tecido industrial e a súa especialización dende o punto de vista tecnolóxico. A previsión de esta Axenda de Industria 4.0 valorada en 350 millóns de euros de investimento son a creación de 13.500 empregos industriais e unha mobilización de 900 millóns de euros para os próximos 4 anos. Igualmente, o Consello da Xunta aprobou hoxe dar autorización aos servizos xurídicos do Goberno galego a comparecer como parte do proceso civil iniciado pola Administración Xeral do Estado no xulgado de primeira instancia número 1 da Coruña, conducente á recuperación para o patrimonio público do Pazo de Meirás. A Lei de Patrimonio Cultural de Galicia determina que o patrimonio cultural está constituído por bens mobles e inmobles ou manifestacións inmateriais que polos seus valores, entre outros históricos, deban ser considerados como de interese para a súa permanencia, recoñecemento e identidade da cultura galega. A Xunta ten como unha das súas obrigacións a salvagarda do patrimonio cultural galego. O Consello da Xunta vende a aprobar esta mesma mañá a autorización aos servizos xurídicos do Goberno galego a personarse como parte no proceso civil iniciado pola Administración Xeral de Estado co obxectivo de reintegrar o Pazo de Meirás dentro dos bens de dominio público titularidade do patrimonio de todos. Ademais, informouse na rolda de prensa do Consello que a Xunta aplicará a tecnoloxía Internet of Things e técnicas de Big Data á rede de videovigilancia dos espazos forestais de Galicia. É unha das medidas do convenio autorizado hoxe polo Consello do Goberno galego e que asinarán próximamente a Consellería do Medio Rural e a Axencia para a Modernización Tecnolóxica de Galicia.